que vos convocamos é a noticia que aparece nun diario na que dice a conselleira de Medio Ambiente, Ángeles Vázquez, que la Xunta urge a la Confederación Hidrográfica e a los concellos a actuar ante el arrastre de cenizas. A ver, este tipo de declaracións que nos urxe aos concellos a actuar é casi como unha declaración de guerra. De verdade, é dificilmente asumible para nós cando desde o día seguinte dos lunes empezamos a comunicar a todas as administracións competentes cual ia ser a situación nos nosos montes, nos nosos ríos, nas nosas captacións no momento que empezaran as choivas. Evidentemente, se o puxemos en coñecemento de todas esas administracións, falo agora polo Concello de Vilamartín, que supoño que nos outros concellos pasará algo parecido e eles se pronunciarán, se o puxemos en coñecemento de todas esas administracións é porque desde o Concello noso non temos capacidade para resolver o que se nos ven encima co terba das choivas. Isto xa o falamos máis veces, pero a situación é que é, e volvemos a incidir no mismo. Desde o principio advertimos de que facía falta un plan integral de todo o que había nos montes, coa intención de, con ese plan, poder traballar, ter un documento que nos indique un pouco cada un o que temos que facer. Aí habíamos falado xa no seu momento de que era preciso algún tipo de convenio entre administracións, e aquí non libramos a ninguna administración, por suposto, empezando polos concellos, a Diputación, a propia Xunta ou o Estado. Evidentemente, todos deberíamos de ter unha reunión xa unha semana ou dúas despois dos incendios, o gallo de que o que se nos ven encima é moi preocupante. É moi importante, non temos a posibilidade de atallar, cando ven unha enchenta de auga, non temos a posibilidade de proteger esas manantiais. Recordo aquí que sí, por parte da Confederación, de feito, veño do monte, e agora mesmo temos algunha brigada actuando en alguna adaptación, e desde fai un mes aproximadamente están varias brigadas traballando en distintos concellos. Por parte da Xunta de Galicia, neste caso de Medio Rural, nos puxaron unha máquina para o Concello de Vilamartín, que agradecemos, por suposto, que agora mesmo xa non está traballando, aínda que temos outras. Agradecemos ese tipo de cousas, pero estamos falando que eso é o 1, ou 2, ou 3% do que realmente nos fai falta facer neses montes para poder salvar primeiro as captacións e despois que é o que se pode facer con eses cauces e antes de chegar aos cauces con eses montes para tratar as augas para que baixen axeitadamente a eses cauces. Evidentemente, a Confederación ten que estar traballando, non cabe duda. De feito, está aquí, volvo a recordar, estuvo xa en 2 captacións e agora vai estar noutra terceira. Estuvo facendo a desembocadura do Leira e a desembocadura toda do arroio Pías no seu cauce hasta o río. Falta moitísimo máis, porque todos esos arroios estaban postos en coñecemento da Confederación desde fai tempo, de que era moi urgente tratalos, porque se estaba acumulando moita masa de arboreda e estaban caíndo moito sobre os cauces e había que tratalos. Pero antes de chegar aí as augas, pasan por todos os montes que pertenecen a Medio Rural, as comunidades de montes, que son as que teñen os convenios entre sí. Por eso, aquí estamos todos implicados, e por eso queremos recordar unha vez máis que temos que, entre todas as administracións, sentarnos e saber cual é a parte que nos toca a cada un. Desde logo, no noso Concello necesitamos ter un plan para saber que é o que podemos facer. Eu poño un exemplo, este fin de semana, nós temos unha brigada na que hai 3 operarios, este fin de semana, xa a semana pasada xa foi importante cuando o tema de choivas, e tuvemos varias averías no noso Concello, e esas averías houve que acudir con fontaneros que son privados, que non
o personal do Concello non dá para chegar aí, evidentemente, eles traballan por a semana e os fines de semana tamén queren traballar. Nós temos que estar cobertos de algún xeito, o puxen en coñecemento dos técnicos do consorcio, que entendíamos que a través de Acourense, pois hasta ahora nos viñan axudando un pouco, pois o último que temos é que parece ser que desde arriba lle dixeron que se antes se facía, esa non é unha obriga deles e agora non se vai a facer. É dicir, que antes ainda estábamos un pouco cobertos, cando non tiñamos o problema, e agora que temos o problema, eu falo do que nos pasou este fin de semana no noso Concello. Cando, na reunión que tuve co presidente da Diputación, o tuvemos, entre a tenente alcalde máis eu, quedou claro de que era moi importante que lle comunicara naquele momento o consorcio e a propia Acourense que debería de poñer os técnicos e deberíase de reforzar o servicio, porque evidentemente pois, o que temos nós non somos capaces, pois non só non se reforzou, ni se lles comunicou xiquera, e agora o que se lle comunica é que ese servicio non o ten que dar eles, que é unha cousa que temos que facer desde os concellos. E con esta noticia que vemos hoxe na prensa, pois acabamos de... A miña abuela dicir, vas á corte a matalas todas. Vale, acabamos de matalas todas. Entonces, volvo a chamar a cordura. Por favor, necesitamos administracións, deixemos de botar nos trastos que nós en ningún momento culpamos a naide, o único que pedimos é axuda. Non estamos dicindo que sea culpa de uns ou de outros. Se o que pedimos é axuda, e se nos pechan as portas, entendemos que estamos no noso direito, total direito, de patalear. Porque nós temos que defender os veciños e temos que estar todos os días dando a cara cada vez que lle damos a auga en mal servicio, que non reúna as condicións, e cada vez que vai pasar moitas durante o inverno e teñamos que cortar a villa porque non van ter ese servicio incluso. Así que ese é un pouco o que tiña que dicir eu, diga que desde os concellos non estamos facendo os deberes cando desde o día seguinte buscamos solucións para todo. Estuvemos todos os fines de semana, eu personalmente, arriba no monte, incluso cos propios voluntarios que veñen, atendendo aos propios voluntarios que por primeira vez viñeron neste fin de semana da Xunta, sin naide que os dirixa. Ao final daban por feito que quen ten que dirixir o seu alcalde. É triste, é verdad, porque se somos nós os que estamos pedindo axuda e que seamos nós mesmos os que temos que solucionar o problema, pois evidentemente, se esa é a solución, pois tenemos que saber e ter claro que nos lo digan claramente, que somos nós e que temos que buscar nosas castañas, que non anden con subterfugios, que digan directamente. E se é así, pois teremos que ver como somos capaces de os concellos, cos propios veciños, volver a salir cos propios veciños a buscar solucións como tuvemos que buscar cando foi do sitio.